choveu. Quero ver os meus amores se falan con alguén. Para bailar veño eu, para cantar miña irmá, para tocar o pandeiro, viva quen o ten na man. Para bailar veño eu, para cantar miña irmá, para tocar o pandeiro, viva quen o ten na man. Veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar, veño de bailar. Veño de bailar, veño de bailar. Hoxe vai haber serán, hoxe vémonos na festa, a ver como saio desta, véndote mover no baile, a ver como saio desta, véndote mover no baile. Para bailar veño eu, para cantar miña irmá, para tocar o pandeiro, viva quen o ten na man. Para bailar veño eu, para bailar veño eu, para bailar veño eu. Veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar, veño de bailar. Veño de bailar, veño de bailar, veño de bailar, veño de bailar. Ya así era a vida. Ben, daquela que nos éramos pequenos que queríamos era a música. Ainda de velho me gusta, por quanto máis de novo. E tivemos a inovar. Ai, madre mía, que se armou aquilo. Non se podía inovar, Empezaba a tocar, Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren nen lembrar. E nós, pouquiño a pouco, ímonos situando, construindo barricadas no país dos alalás. Nós en corpo e alma, nós mercando calma, nós cousa por cousa sen podernos despistar. Bos días a todos e todas as ointes. Eu son Miguel e comigo están Lorena e Aroa. Como equipo técnico, Iago e Lucas, e tamén están os meus compañeros de cuarto D, Breixo, Saúl Enríquez, Noa, Noé, Janet, Mauro, Ana e Saúl Rodríguez. Bo día, eu son Lorena. E eu Aroa, bo día. Por fin podemos unirnos no novo espazo do radio de Onda Raio do Pedras Rubias. Xa ia sen tempo. Lorena, non te queixes porque a espera valeu a pena, non? E se non, mira ao teu redor. Sí, tes razón, Miguel. Atopámonos na sala de polos, o novo espazo para a radio, un lugar maravilloso. E cal é o motivo que nos trae por aquí hoxe? Home, pois, ademais de inaugurar o novo espazo, deberías saber que día é hoxe. Estamos a 24 de outubro e celebramos o Día das Bibliotecas.
Ai, é certo, que despiste. Entón que? Facemos como en cursos anteriores e comenzamos a tratar a figura homenaxeada nas letras galegas? Pois claro, e supoño que xa sabes que en 2026 as figura escollida é Begoña Camaño. Sí, iso sabíamolo. Pois veña, poñamos mans ao asunto e comecemos cun pouco de música Tanxugueiras e Rosalén. Eu canto para olvidar. Eu canto para olvidar. Eu canto para olvidar as penas que levo dentro, as penas que levo dentro, para así non me matare. Lorena, e ti que sabes da infancia da nosa autora? Pois sei bastantes cousas, Miguel. Sei que o seu nome completo era Begoña Camaño Rascado e nacera o 14 de outubro de 1964 do barrio vigués do Calvario. E tiña irmáns ou era filla única? Era a segunda de 4 irmáns. E de profesión foi xornalista, non si? Si, comezou a súa andaina profesional no ano 1986 na emisora viguesa Radio Noroeste, pero logo foi contratada pola cadea COPE. E despois, desde 1989, traballou na Radio Galega, pero tamén dirixiu e presentou programas como Andando a Terra, Club Cultura e Expreso de Medianoite. A máis disto, foi correspondente da Axencia Galega de Noticias. Colaborou en varios xornais como A Nosa Terra, Novas de Galiza e na revista Tempos. Canta información, Lorena. Para tratar de asimilala, imos por un pouquiño de música da súa gran amiga Uxía. Teño unha casiña branca na mariña entre os loureiros. Teño amores, teño barcas e estou vivindo no ceo. Lorena, esqueciches a súa grande actividade sindical. Por certo, a vos algo de que aprender a falar éuscaro? Sí, claro, no ano 2005 solicitou unha excedencia dun ano no traballo e trasladouse co seu compañeiro, Echaniz Zorrilla, a Euskadi, e ali aprendeuno. Que curioso, e que hai de certo da súa vinculación co feminismo? Home, Miguel, o feminismo xa lle viña de vello. Non ves que a súa profesora de infantil fora escritora e feminista María Xosé Queizán? E logo, xa de adulta, cando volveu de Euskadi, seguiu colaborando con movemento sindical e feminista nas publicacións de, por exemplo, Festa de Palabra Silenciada, Deliberadamente ou A Sega. Ademais, Begoña foi unha das impulsadoras da Asociación das Mulleres Galegas na Comunicación. A asociación constituída o 8 de marzo de 1997 na Universidade de Santiago de Compostela, co fin de defender o tratamento igualitario no eido laboral e abordar o estudo de imaxe das mulleres nos medios. Pero tamén defendeu outras causas, non? Ou só das mulleres? Por suposto, foron moitas as súas intervencións e manifestacións. Mira, por exemplo, a favor do aborto, do antimilitarismo, da insumisión, a denuncia da catástrofe do Prestige no ano 2002, a favor da sanidade e do ensino público galego, contra o decreto do plurilingüismo, etc. E sendo unha muller tan polifacética como dis, non realizou ningunha excursión no eido musical? Sí que tamén realizou. Para a cantante Uxía, a súa gran amiga que comentamos antes, articulou o Limiar, do disco Rosalía Pequeniña e escribiu a partir dunha canción de Xoán Afonso, o Limiar, do disco de María Fumasa, Canta o Cuco. Imos escoitar un pouco de Rosalía Pequeniña, veña! Soñaba con
ser pirata. A pequena Rosalía escribía na nosa fala. A meniña silandeira, a da fala ben mainiña, pequeniña, pequeneira, unha meniña gaiteira. Rosalía pequeniña, medio meiga, medio fada, o pé da verde silveira, chamando pola alborada. A rebelde reboldeira, non é musa nin postal, sube as ponlas das figueiras e ali deitase a soñar. Rosalía. E que hai da carreira literaria? Porque, a ver, digo eu que se lle concedan letras galegas, algo terá escrito, non? Sí, home, iniciou a súa andaina literaria coa publicación da novela Circe ou Prazer do Azul no ano 2009. Imoslle pedir a Mauro que nos lea un pequeno fragmento e así facedesvos unha idea de como era a súa escrita. Rosalía pequeniña, vestida de moitas cores, que non canta nin responde. Penélope coñecía todo isto e dubidaba en como usar a información. Que Ulises estivese vivo era unha boa nova para Ítaca e calmaría o degoiro de algúns dos seres polo que a raíña sentía máis afecto, como o seu fillo Telémaco, o seu sogro Laertes, a bella ama de leite Euriclea e a antiga raíña Anticlea, a persoa que, sen dúbida, máis devencía polo desaparecido rei de Ítaca. Chamando pola alborada, a rebelde revolveira, non é musa nin postal, sube as ponlas das figueiras e ali deitase a soñar. Rosalía, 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 Rosalía. E agora podemos solicitar a Janet que sexa ela a que lle poña voz á súa narrativa. A deusa maga, aínda xulgando que xa máis compartiría con Ulises o seu leito, viuse perdida. Despois virían os días mansos. Circe preparou unha verbaxe que liberou os homes de Ulises dos efectos da pócema e todos aceptaron as normas impostas pola maga para permitir a súa presenza, Enea, o que posibilitou unha armónica convivencia entre os visitantes e as moradoras da illa. A deusa e o heroe afianzaban a mutua confianza. Circe adoutaba roubar a diario algunhas horas que antes dedicaba a outras tarefas que pasaras agora con Ulises. Silandeira, a da fala ben mainiña, pequeniña, pequeneira, unha meniña gaiteira. Rosalía pequeniña, medio meiga, medio fada, o pé da verde silveira, chamando pola alborada. A rebelde revoldeira, non é musa nin postal, sube as ponlas das figueiras e ali deitase a soñar. Rosalía. Pois veña, que Saúl Enrique nos leu outro fragmentiño. Rosalía, Rosalía. Cando Ulises partiu a guerra, non houbo queixas, de sen que era unha vagua. Co seu fillo de meses no colo, Penélope acudiu ao peirao a despedido, e foi o seu un adeus breve que Ulises levaba cilado na memoria. Rosalía pequeniña, vestida de moitas cores, que non canta nin as pombas, nin as delicadas flores. Rosalía nena india, poeta dos nosos días, que pos no sentir do povo badaladas de alegría. Rosalía pequeniña, medio Pero non vos quededes con que este foi o único título, senón que lle dou continuidade.
3 anos despois, no 2012, con Morgana en Esmelle, coa que recibiu varios premios. Ambas obras narrativas foron publicadas pola editorial Galaxia. Imos escoitar un pouco da música das Tanxugueiras e de Valeria Castro, e despois, a ver se algún outro colega se anima a ler algún fragmento desta última obra narrativa. Tiene que dar con lo que hay en el fondo del alma, que es la que hoy, mañana y siempre mantiene la calma. Si algún día sintes esa pena no peito, lembra que xa é dabondo todo que está feito. Ten que dar co que medra no fondo da alma, e a que hoxe mañana e sempre ten a calma. No está aquí mamá, no está aquí, no, no está aquí mamá. Solita estoy yo, solita estoy yo, solita estoy yo. No está aquí mamá, no está aquí, no, no está aquí mamá, no está aquí, no está aquí mamá. Solita estoy yo, solita estoy yo, solita estoy yo. No está aquí mamá. Pois Eica vai ser Noé o que se anima a leernos os primeiros parágrafos de Morgana en Esmelle. No está aquí mamá, solita estoy yo, solita estoy yo, solita estoy yo. No está aquí mamá, no está aquí no está aquí mamá, no está aquí no está aquí. Deberon pasar case 3 sexenios ata que Artur e Morgana se reencontraron en Avalon. Cando xa era ela unha muller forte, formada e unha das voces que con máis interese escoitaban nas asambleas de druidas, Morgana recibiu de novo unha carta ao seu irmán. O rei reclamaba a súa presenza na corte de Camelot e o motivo non era pequeno: a boda do propio Artur. Para cuando yo no esté, póngame una vela siempre. Ocúpate de que no olviden que me tengan en la mente. Para cuando yo no esté, póngame una vela siempre. Ocúpate de que no olviden que me tengan en la mente. Para cuando yo no esté, póngame una vela siempre. Ocúpate de que no olviden que me tengan en la mente. Para cuando yo no esté, póngame una vela siempre. Ocúpate de que no olviden que me tengan en la mente. Ocúpate de que no olviden que me tengan en la mente. Ocúpate de que no olviden que me tengan en la mente. E xa para rematar as lecturas, que vos parece se escoitamos un diálogo entre o rei Artur, Morgana e Xenebra, personaxes de Morgana en Esmelle? Tiene que ser suficiente con lo que ya he hecho. Tiene que dar con lo que hay en el fondo del alma, que es la que hoy, mañana y siempre. Miña señora Xenebra, vela aquí, tedes a miña irmá Morgana. Vela aquí, o pequeno trasno de quen tanto vos teño falado. A única muller por cusos abrazos suspiraba antes de vos coñecer. Aquela cusa chegada era o único que agardaba para completar a miña felicidade. Morgana, irmá ben amada, esta é Xenebra, a muller que mitigou no meu peito a dor da saudade. As dúas mulleres abrazáronse. Xenebra hesitou con delicadeza a moza morena e tivo que reprimir un lixeiro xesto de desagrado ante a efusiva aperta e irmá do rei, que a beixou con entusiasmo nas mixelas. Sodes xa miña irmá, señora. Só vos pido que sexades generosa, deixedes que poida alumiñar este malandrín a quen durante longo tempo agardei volver ver. A dama Xenebra intercambiou unha mirada rápida e chea de entendemento común con home de longa cabeleira que se achegara ao grupo. Creo que coñecedes xa a Merlín. Tamén ela agardaba impacente pola vosa chegada. No está aquí mamá, no está aquí no, no está aquí mamá. Solita estoy yo, solita estoy yo, solita estoy yo. No está aquí mamá, no está aquí no está aquí mamá, no está aquí no está aquí mamá. Solita estoy yo, solita estoy yo, solita estoy yo. No está aquí mamá, no está aquí para cuando yo no esté. Pero xérame unha pregunta, como é que non escribiu ningún outro libro? É que Begoña, non sei se sabes, morreu moi nova, aos 50 anos. Concretamente, o 27 de outubro do ano 2014, tras serlle detectado un cancro de páncreas, 2 anos e medio antes.
E nos últimos tempos estaba a preparar unha terceira novela con outra muller como protagonista, Xerezade, ademais do proxecto de novelar a vida da súa bisaboa, pero xa non lle deu tempo a publicalas. Que tristura. Poñamos de novo algo de música do Uxía para recompoñernos. Oh, andar a nosa terra, todo me fala de ti. Un paxaro na silveira e un ramiño de alecrim, unha fonte cantareira, o muiño roulador, unha voz e unha estrela e un ventiño arrolador, unha bella muiñeira, o arrepío do violín, unha nube viaxeira e un río que non ten fin. O abrir unha xanela cheganos como un rumor, a señal da terra desde os lonxes do solpor. Unha lúa soñadora brilla para nos tamén, un despois e un agora que se xuntan no mencer. Un aradiño de pau, o asubío revolveiro, unha onda azul. Despois de toda esta información, quédanos claro entón, Lorena e Miguel, que Begoña foi unha xornalista e unha escritora xenial, unha muller intensa cunha forza arrebatadora, unha feminista que loitou pola defensa da lingua galega, polos dereitos das mulleres e por cortar de raíz a lacra da violencia de xénero, unha muller rabuda que nunca dicía que non a sair á rúa para reivindicar o que era xusto. Pechamos o programa con outro bocado de música, pero antes queremos agradecer a todas e tódalas ointes a súa presenza e tamén ao equipo directivo polos seus esforzos dos últimos días que fixeron posible que hoxe a radio estivese punto desde este lugar tan ben situado. Ata sempre. Agardamos que vos resultase entretido e que aprendesedes datos da vida e obra de Begoña Camaño, autora que será homenaxeada nas vindeiras Letras Galegas 2026. Ata a próxima! Sabes se vas vir, elegir se quedarme ou partir. Ti que non sabes que dicir, mal vivir nesta espera que non ten fin. A buscar o meu propio lume, atopei que todo era fume, así que aquí voltei. Ti que non sabes se vai ir, perseguir que as tuas as volvan bater.